Boas noites, Ortigueira. Somos Covagueira, un grupo nativo deste maravilloso pobo. Porque sabemos o que supón un festival como este para nós. Por iso é unha enorme responsabilidade e ao mesmo tempo un enorme orgullo para nós estar neste palco, a Catedral do Folk, mínimo en España. Sin máis tempo que perder, vamos a arrancar, como non pode ser de outra maneira, cunha muñeira. Bruno! Solo vos pedimos unha cousa. Berrade, saltade, vamos reventar a Alameda. Ola, moitas gracias a todos. Vamos seguir cunha pequena xota que miramos fai moito tempo e tivemos moitas ganas de bailala. O pasa que nadie de nós sabe bailala. Entonces, esperemos que vos guste. Traemos uns invitados de honor. Para nosotros fainos moita ilusión. E non, agora vai Masha.
Un forte aplauso para ese pedazo de bailadores. Dende a Escola de Gaita de Ortigueira, Sofía García. Dende en Pasante, unha lenda do baile galego, Freddy.
Bueno, agarrade vos as cachas, que veñen curvas. Lume!
aí. Bueno, teño o gusto de presentar a dous pedazos de músicos tamén locais, como non, ao saxofón, cidadano do mundo, Álvaro Fernández. Dende Loiva, Jabalí primeiro, Juan Luis Novo.
Bueno, para o seguinte tema queremos contar cun gran músico en da Coruña, guitarrista de Cho Toco Eu, Guillermo Giadanes. Un forte aplauso.
Veña, que isto acabase, arriba! Un aplauso para Guillermo. Bueno, como decían no Xabarín Club, vai sendo hora de ir para a casa. Vamos mandar a última peza. Simplemente agradecer aos nosos colaboradores que nos botaron a mau, ao noso técnico de son, Javi, que fai todo moito máis fácil, a toda a xente de produción que nos trataron de vicio, ao Concello de Ortigueira por darnos esta oportunidade, en especial a Ángel Lozano, que sempre confiou en nós. E non é fácil nun pobo como este facer un festival unha semana, e a vista está. Vamos tocar a última peza. Queremos dedicar isto a nosas familias, amigos, a nosa escola de gaitas e a toda esa xente de Ortigueira que fai durante todo o ano que esta maxia do festival perdure. Moitas gracias.